Bueno, a miña escolleita de Florencio Delgado Gurriarán débese a dúas razóns principais. A primeira, porque é un valdeorrés que tuvo unha pegada moi importante no que se chama despois da República, cando houve, como ben sabedes, o tema da Guerra Civil, que foi exiliado cara a México, non? Porque senón a súa vida dependía delo, e aparte foi unha persoa que traballou moito polo tema do resurgir da lingua, tanto na zona como co resto, con Castelao, formou parte con Castelao dese goberno, bueno, dese que fixeran el no exilio, non? Forma parte, pois, des, como ben sabedes, da Xeneración Nós, con Otero Pedrallo, e sobre todo como un feito reivindicativo tamén, porque, bueno, levamos os valdeorreses bastante tempo facendo o traballo para que se faga o Día das Letras Galegas en relación a él. Eu particularmente descoñezo os motivos, tampouco non me vou a meter, pero, vamos, o que sí podo decir é que é unha persoa que ten aí unha labouda sumamente importante na recolleita no que se refire á dignificación do noso idioma, da nosa lingua, e a súa valorización, non? En momentos en que non estaba realmente valorizada como tal. Cousa que tamén se reflicte na actualidade, que aunque parece que a cousa está moi ben, a realidade demostra que seguimos sendo poucos os que valoramos con dignidade o que teñemos que valorar, que é a nosa propia lingua. Entón, o que sí recalco deste autor é que ten unha capacidade moi grande de recoller, aparte de vocablos, emprega unha linguaxe moi, moi poética. Vou a ler algo del en relación a un feito moi importante cultural na zona de Valdeorras, que primeiro é a vidas, todo está alrededor do cultivo do viño, o sea, das vides, e de outra cousa que na zona en Valdeorras tamén ten moita importancia, e tuvo moita importancia na cultura galega, que son os outos, as castañas. O sea, de feito, antes de que aparecera a pataca, que veu da América, era unha maneira de nós, un alimento que tiñamos, bueno, está todo iso de San Martín. Entón, ten un poema que é da década dos 40, que se titula así: Namórame o feitizo do tesouro. Bueno, e aquí ahora a poeta topase con que tiña que poñer as gafiñas de eso, pero bueno, vamos a intentar. Nin crásico cipreste xometría, circia e lanzar do rei señor capela, mística oxiva ergueita cintinela, do bello pazo ou da espadana esguía, nin os vidos en verde teoría, beira da estrada e de becer na arela, de camiñar e camiñar por ela, romeiros dunha eterna romería, nin o eucalipto a acoitelar os ventos, nin o piñeiro a marmular conceptos, nin a esmeralda a tremer dos amenceiros. Namórame o feitizo do tesouro, fino brocado de candeas de ouro, enfeite dos pretucios castiñeiros.